interpretar. E comezamos xa con Cuncas do Son. Formamos parte do grupo Cuncas do Son de Cantos de Taberna, somos da provincia de Ourense e integramos a Asociación Música e Cultura de Galicia con 9 grupos máis. Vimos a competir e a participar no programa Traes unha cantiga, e a gañar, se pode, por suposto. No programa Traes unha cantiga coa peza O Rodaballo. E o do Rodaballo é que nos escollémola porque nos parecía fenomenal ese tema. E rima tamén. Sí, pero parecíanos fenomenal sobre todo porque os cuncas somos moi amigos da gastronomía e gustanos moito a carne, pero tamén nos gusta o peixe. E o rodaballo, por suposto, que é un peixe especial. E aquí, nesta provincia, pois o estimamos moito, igual que estimamos as localidades que compiten por facerse ca peza do rodaballo. A Pobra, Ribeira, Marín, todos eses sitios maravillosos donde os de Ourense estamos moi integrados. Cuncas do Son escollen O Rodaballo, unha cantiga mariñeira e versionada, entre outras, pola histórica Coral de Ruada de Ourense. Xa ven que comezamos forte, imos xa a pola seguinte cantiga que ven co grupo Zoadeira. Hola, nós somos Zoadeira, un grupo da Asociación Cultural Música e Cultura de Galicia de Ourense. E nada, queremos participar no programa Traes unha cantiga... Participar. Imos arrasar. Imos gañar este concurso, vamos, como sexa. A ver, que vos dixen? Que estuverades tranquilas, imos participar, facer o que poidamos. E imos gañar con Marusiña. Por que con Marusiña? Marusiña é a mellor cantiga, porque é a cantiga... Eso sí que é verdade, dunha muller empoderada, dunha muller que decide ata onde quede chegar co seu Con que e ata onde, totalmente. O que lle apetece. Marusiña a tope. E Zoadeira tamén. Con Marusiña A tope. Imos gañar. Arrasando. Non imos que falar.